Moitas grazas, señor presidente. Moi boa tarde. Debatemos hoxe unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego que pretende modificar a vixente Lei de Protección dos Animais Domésticos e Salvaxes en Catividade cun obxectivo claro, que Galiza sexa declarado territorio libre de touradas, que Galiza se sume aos pasos que nesta dirección se teñen dado noutras latitudes. No Estado español temos non só o caso de Cataluña, sino tamén o de Canarias moito tempo antes, e noutras partes do mundo pois tamén teñen abogado por suprimir as touradas. Realmente o texto que hoxe discutimos é moi sinxelo en canto ao seu articulado, porque trátase na práctica de eliminar a excepcionalidade que hai 20 anos introduciu nesta lei este Parlamento co voto do Grupo Parlamentario Popular en relación coas touradas. Excepcionalidade para as touradas que en sí mesma unha acusación da brutalidade deste tipo de festexos. Non fíxense que se vostedes leen esta lei, no seu preámbulo recolle a necesidade de que Galiza conte cunha legislación actualizada e integradora sobre a protección e defensa dos animais que viven no contorno humano, que recolle os principios xerais de respeto, protección e defensa aos seres vivos que conviven ao noso redor, tal e como figura nos convenios e tratados internacionais na normativa dos países socialmente máis avanzado. En congruencia co que se recolle nesta exposición de motivos, no artigo 5, en relación cos espectáculos, dice con claridade no primeiro apartado desta lei que se proíbe a utilización de animais en espectáculos, pelexas, festas populares e outras actividades se isto lles pode ocasionar danos, sufrimentos ou facelos obxecto dun trato antinatural. Porén, este artigo non é aplicado a todos os animais excepto aos touros. De feito, no punto segundo, esa lei especifica que queda excluído do ámbito de aplicación desta lei as festas dos touros, os encerros e demais espectáculos taurinos. É dicir, temos unha legislación que non permite que se maltrate aos animais a excepción de un que son os touros. É dicir, a lei establece un principio que la mesma se encarga de incumprir con este indulto ás touradas, e a nos parecenos que o lóxico e o racional é eliminar esta excepcionalidade e que, desde logo, o feito de que apareza así recollido pois é tamén a mostra palpável de que efectivamente este tipo de espectáculos son espectáculos cruéis que maltratan aos animais. Por lo tanto, hoxe temos 20 anos despois da aprobación desta lei, temos a oportunidade de corrixir esta situación, de lexislar a prol dunha sociedade que respete os dereitos dos animais, e estaremos con eso incorporando principios que teñen que ver coa ética e cos valores que pretendemos que rexan na nosa sociedade, porque, como moi ben decía Schopenhauer, eso de que os animais non teñen dereitos e a ilusión de que a nosa maneira de tratalos non ten significado moral é un verdadeiro exemplo de crueldade e barbarie occidental. Por lo tanto, a proposta que hoxe defendemos desde o Bloque Nacionalista Galego é unha proposta en positivo que está baseada en 3 elementos fundamentais. A primeira, a defensa dos dereitos dos animais como expresión dunha sociedade civilizada e avanzada. En segundo lugar, pola constatación de que as corridas de touros non teñen tradición en Galiza, non se pode apelar a isto, a súa presenza é realmente marxinal no noso territorio, só se sostén porque nalgúns concellos o Partido Popular está subsidiando este tipo de prácticas, pero sigue sendo de todas formas marxinal, e ao longo da historia dos últimos 2 séculos respondeu sempre a un intento de asimilación e de imposición de prácticas culturais que nada teñen a ver coa tradición e coa cultura galega. De feito, os estudos demoscópicos que se teñen realizado en relación coa valoración que fai o pobo galego sobre as touradas, o que demostran é que hai un rexeitamento masivo. O 85% das persoas que viven en Galiza teñen dito que rexeitan a práctica das touradas. Tamén queremos salientar como terceiro elemento que no BNG non acreditamos nesa tese de que as corridas de touros son cultura, todo o contrario, son actos cruéis, son unha auténtica barbaridade. Tamén aproveitamos este debate nese sentido para manifestar a nosa oposición a que desde o Congreso dos Deputados
deputados se intenten declarar como ben de interese cultural a tauromaquia e, en concreto, as corridas de touros. É evidente que o Congreso, que o Partido Popular está invadindo as competencias que nesta materia ten o noso país e que, ademais, detrás desta iniciativa, como xa se ten denunciado, o que hai é o interese por financiar a un sector que está caendo en picado e que, se realmente se mantén a súa actividade, é por os subsidios públicos que recibe. Segundo os últimos estudos que se teñen feito en relación cos subsidios que reciben as touradas no conxunto do Estado español, fálanse de que se están destinando 700 millóns de euros en axudas, moitos delas da PAC. Saben, ademais, e a nós, desde logo, isto parécenos unha auténtica barbaridade, que nun momento onde sectores económicos están atravesando situacións de verdadeira dificultade, onde se están aplicando recortes brutais na sanidade, na educación, nos servizos básicos, no Estado español se están destinando 700 millóns de euros a subvencionar as touradas. Unha auténtica animalada que podíamos decir aquí en Galiza. Nós sabemos que sobre esta cuestión hai moita controversia. En todo caso, coincidirán todas as persoas que este é un acto que as touradas pois son unha práctica cruel. De feito, as súas señorías, moitas delas seguramente non o saben porque non estiveron aquí na pasada legislatura, este Parlamento xa ten recoñecido a crueldade e a brutalidade das touradas. Aprobábase na pasada legislatura, por certo, hai que lembrarlle ao Goberno que cun incumplimento claro, porque aínda non o levou adiante, que non se debía de permitir que menores de idade asistiran ás touradas, dado que hai estudos científicos que demostran pois o impacto que isto ten nos propios nenos e nenas, e mesmo como pode ser un elemento que naturaliza, non, e que fai perder sensibilidade sobre o uso da violencia, e que iso é algo moi sensível no caso dos nenos e das nenas. Por lo tanto, este Parlamento tamén xa ten feito algunha declaración nese sentido. Nós tamén sabemos que este debate, que non é un debate novo, que leva non só nas últimas décadas, sino se fan un repaso da historia durante ao longo da historia presente sobre se as touradas son algo que se deba de tolerar ou non. Nós sabemos que os que defenden as touradas fano apelando a un problema de liberdade individual e que non se poden prohibir as cousas. Gustaríame, porque queremos dar un debate en serio, que tamén vostedes reflexionaran a hora de determinar se este argumento se pode utilizar sen caer na demagoxia ou na frivolidade. Nós estamos nun Parlamento que aproba normas, que aproba leis, porque sabemos que, efectivamente, para poder ter unha convivencia son preciso normas e leis. Hai numerosas leis que prohíben comportamentos que creemos que non deben de ser tolerados nunha sociedade, precisamente para protexer outros valores e dereitos. Basicamente, en moitas destas prohibicións, o que se trata é de protexer o que é aceptable e de prohibir aquilo que consideramos inaceptável, con independencia de que isto veña ocurrindo ou non. De feito, no Estado español e no desenvolvemento dos dereitos dos animais, de un bon trato aos animais, téñense prohibido outro tipo de prácticas que, si ben, por exemplo, no caso de Galiza non tiñan tradición, en zonas do Estado español sí que tiñan moito apego. Prohibíronse as peleas de cans, prohibíronse as peleas de galos, e iso tamén, efectivamente, tiña un número de seguidores e seguidoras. Sin embargo, nese caso, aplicouse un principio superior, é dicir, que debemos de tratar con dignidade, con humanidade aos animais, que non é lícito que nunha sociedade civilizada poidamos desfrutar sobre o maltrato e a tortura dun animal, e, sin embargo, este mismo tipo de principios non se lle queren aplicar aos touros. Nós entendemos que un dos elementos que nos define como sociedade, como seres humanos, é a capacidade que temos para ter unha reflexión ética sobre cal é a nosa conduta individual e colectiva. E é evidente que as sociedades conseguiron avanzar gracias a que este tipo de reflexións se teñen producido, pensen, senón,
que hai só 200 anos estaba permitido e absolutamente normalizado que puidera haber escravitude. Hai pouco máis de 100 anos víase con absoluta normalidade que as mulleres puideran estar ou puidéramos estar privadas dos máis elementais dereitos cívicos, dos máis elementais dereitos sociais e democráticos. Por lo tanto, non creemos nós que este tipo de argumentos se podan utilizar á hora de xustificar ou á hora de seguir mantendo este tipo neste caso as touradas. É evidente que nas últimas décadas se ten producido un cambio na sociedade froito da diferente valoración que existe neste momento de cal debe de ser o noso trato cos animais e que isto ten provocado cambios normativos e insistimos, non é racional que se teñamos unha legislación que con carácter global prohíbe que se poda maltratar aos animais e, sin embargo, consideremos que hai un animal que non merece este mismo trato que os demais. Temos escoitado en ocasións por parte dos defensores das touradas que o touro non sufre nas mesmas, non? Mesmo algún chegou a afirmar que desfrutaba. Eu vou a lerlles un texto, a min particularmente resúltame bastante desagradável a súa lectura, que foi un texto elaborado por diversas organizacións, unha delas de persoas que son veterinarias, onde se narra o sufrimento do touro de Lidia e conta-o en primeira persoa. Durante os diferentes festexos taurinos úsanse a pulla, o estoque, o descabello e a puntilla. Sufrimos graves danos físicos que son desconocidos para a maioría do público que acode aos mesmos. As pullas son un instrumento cortante e punzante con 3 aristas afiadas que van a seccionar e cortar os nosos músculos, tendóns, ligamentos, arterias, venas e nervios. Poden profundizar no noso corpo unha media de 17 centímetros. Cando son ladeados, penetrarán na nosa cavidade torácica e provocaránnos pneumotórax. Ademais destes importantes danos, as pullas fannos perder entre un 8 e un 18% do noso volume sanguíneo. A Lidia acaba de empezar e xa padezo unha importante insuficiencia cardiorrespiratoria. Unha vez pasado este tercio de varas, clavaránme 3 pares de banderillas que levan nas puntas uns arpóns de 4 centímetros de longo. Van penetrar nas mesmas zonas onde me fixeron o pullazo, agravándome a dor e facéndome perder máis sangre. Para terminar con este calvario, e despois de que o toureiro me esgote cos seus pases de muleta, chegará o momento da morte suprema, a estocada. O matador vai introducir na miña cavidade torácica unha espada de 88 centímetros de longo que teóricamente deberá seccionar a miña vea cabal caudal e a miña arteria aorta posterior, o que provocará unha grande hemorraxia interna que debe levarme a unha morte rápida, mas isto só pasa nun 20% dos casos. No 80% restante, o estoque pode clavar e cortar o meu lóbulo pulmonar dereito, o que fará que a sangue pase dos bronquios á tráquea, saindo pola miña boca e o meu nariz a borbotóns. Noutras ocasións tocará de refilón esta parte do meu pulmón e tragareime a miña propia sangre. Se a estocada é moi traseira, traspasará o meu diafragma, paralizará o meu nervio frénico, darei uns pasos para atrás, terei hipo e caerei redondo, morrendo por asfixia. De calquera forma, sexa estocada máis ou menos certeira, a miña agonía producirase pola asfixia que irei padecendo, mentres o meu tórax se inunda de sangue, que unido ás lesións que me causaron anteriormente, será a clara demostración da tortura e o sufrimento que supón a Lidia para nós. Se tardo moito en caer, o toureiro procederá a descabelarme, dicir, seccionar a miña médula espinal, deixarame tetrapléxico. Unha vez chegados aquí debería estar morto, pero en ocasións, e como afirmaba un mulilleiro das ventas, chegamos vivos ao desolladeiro. Os que por desgracia corremos esta sorte, teremos sido consciente do corte das orellas, se se produciu, e do arrastre polas mulas. Isto é, señorías, o que pasa nunha tourada, demostrado por estudios científicos que se teñen feito por veterinarios con moitos dos touros que son sacrificados nas prazas para disfrute de uns poucos. Nós, desde logo, creemos que isto non é cultura, que isto é tortura e que este tipo de actividades non deben de ter cabida nunha sociedade que queira respetarse a sí mesma, porque o trato que lle damos aos animais tamén é unha demostración do trato e da consideración que temos por os nosos semellantes. Quixera tamén facer mención a que esta iniciativa ten tras de sí o apoio de moitas persoas, de organizacións que traballan en contra das touradas. Temos que agradecer
significativamente o traballo da Plataforma Galiza Mellor sen Touradas ou doutras plataformas de carácter local, de entidades de fora do noso país que traballan tamén en contra das touradas, mesmo citar unha que últimamente nos visitou, case internacional, cuxo presidente estivo aquí e creo que lle remitiu unha carta a todos os deputados e deputadas manifestando e pedíndolles que non apoyaran esta barbaridade e desde logo nós hoxe queremos tamén que este Parlamento dé un paso nesa dirección. Eu sei que hai persoas que poden estar aquí sentadas que lle gusten ou non os touros, non vamos a entrar a cuestionar ese tipo de cousas, senón se imaxes como estas e a tortura a que se pode someter a un animal que ven aquí e que realmente sangrento, hai que dicilo, se imaxes como estas poden ser calificadas como cultura e se nós queremos vivir nunha sociedade que disfruta coa tortura e co sufrimento dun animal. Os nacionalistas, desde logo, non agardamos que este Parlamento tamén se poña do lado da racionalidade. Nada máis e moitas gracias.